A Xunta destinará 400.000 euros para apostar pola preservación do patrimonio xenético da gandería galega. Cada explotación pode optar a un máximo de 15.000, cun tope por animal de 350 euros. A Xunta aposta polas razas autóctonas gandeiras de Galicia cunha nova liña de axudas. Conta cun orzamento de case 400.000 euros e a el poden aplicar todas as explotacións de gando bovino, ovino e cabrún. A conselleira do Medio Rural salientou que con estas axudas búsquese apoiar aos gandeiros que apostan pola preservación do patrimonio xenético e produtivo, así como pola sustentabilidade do rural. O obxectivo último que se quere acadar, segundo explicou María José Gómez, é que os gandeiros poidan substituir os seus animais por exemplares criados na propia explotación dende o desleite. Vamos a sacar esta liña de axudas dotada con 350.000 euros para vacún e 40.000 euros para cabra e ovella, creo que ovella tamén, digo ben, verdad? Ovella, ata 15.000 euros de máximo por explotación. Para que animales vai dirixida? Pois en vacuno para eses animales de 12 a 24 meses, é dicir, para que as novillas cheguen a parir nas explotacións, esas primeirizas que se incorporen ao rebaño, e tamén pois para poder ter, como ben dicía, castores e machos e podelos rotar entre as distintas ganaderías para seguir mantendo pois os vosos rebaños libres desa consanguinidade. As axudas que hoxe se convocan poderán chegar a un importe máximo por explotación de 15.000 euros, sendo a contía tope por animal de 350 euros no caso dos bovinos e de 60 no ovino e cabrún. Para os titulares de explotacións de gando vacún destínanse 350.000 euros e para o resto os 40.000 restantes. Ademais, a titular de Medio Rural subliñou que esta nova medida vén de complementar outras accións que impulsa a Consellería para apoiar as razas autóctonas como son os convenios de colaboración coas asociacións de criadores e co propio Centro de Recursos Zoogénicos. E o agardo serán 350 euros por animal en bovino e 60 ata 350 en bovino e ata 60 euros no caso das cabras e das ovellas. Eu pois agardo que seña un incentivo para que sigades apostando pois por facer medrar eses rebaños e por ter pois unhos rebaños cada vez mellores xenéticamente, que é o que polo que se leva traballando tantos anos dende aquí de Fontefiz e tamén dende Boaga, que facedes un traballo extraordinario.